tal, señoras e señores? Son as 7:05 da tarde. Como cada tarde estamos cociñando en directo na Televisión de Galicia. Como cada tarde estamos no A Voltas co Prato. Se aínda non nos seguiden nas redes sociais, @Voltas co Prato. Aí temos penduradas todas as receitas. @Voltas co Prato, Seguídenos aí en @Voltas co Prato, porque aí temos todas as receitas que facemos todos os días do ano e que cociñan hoxe. Dúas mullerazas, Mulleres... Atención, Vámonos a chamar, Que pasen, por favor. Lucía Vázquez, Coque Fariña, un aplauso para elas. Pimba, pimba. Atención, hoxe veñen aquí con ganas de traballar, con ganas de cociñar e, ademais, bueno, supoño que con ganas de gañar tamén, non? As dúas. Sempre vimos con ganas de traballar, de cociñar e de gañar. Bueno, non sei, a mellor algún día ves con menos ganas. Non, sempre vimos, verdad, Lucía? Sempre vimos con ganas. Eu hoxe con que me quede o collo cociñado... Claro, é que sabes que pasa? Hoxe Lucía está poseída polo espírito de Xulio Mato, que teño moita plancha, cañotas. Xa encendiga aquí, non vou moita esperar plancha, por ves? ti. Sí. Ves un pouco cunha mestura entre Xulio e Begoña, porque Begoña xa empeza a cociñar sin que lle diga nada, sabes? É que Begoña é máis lista de todos. Claro, exactamente. Bueno, pues veña, sei que te despresa, así que, señora, señor, saber que nos trae Eva da Coruña e das Canarias. Hola, me llamo Eva. Llevo mucho tiempo viviendo en Coruña, aunque yo soy canaria. Quería que los cocineros prepararan un plato típico de mi tierra. Conejo en salmorejo, a ver cómo les sale. Se coge un conejo y se le pone adobo. El adobo lleva un vaso de aceite, medio litro de vino blanco, 4 o 5 dientes de ajo, pimentón, un poquito de sal, orégano y tomillo. Todo eso se tritura. Se le añade al conejo y se le da un hervor. Y ya está listo. ¡Vamos! A ver, tens que bailar un pouco, Un pouco así. E na que sea mover a cadera como se foras Julio Iglesias, un pouquiño, na máis. Aí está, aí está. Eva das Canarias que quería unha cousa que, atención, Eva, atención, creo que vai facer Lucía. Sí. A ver. Vou tentar facer... Pois explícate. Coello en salmorejo. Coello en salmorejo. Express. Express. Se sale é que se pode facer moi rápido. Moi rápido porque non temos tempo. Efectivamente, pero xa estou empezando a cheirar que o aceite xa vai quente. Entón, queres que apure, non? Sí. Vale, pois veña, ese é o material todo que ten Lucía para facer ese coello ao salmorejo e Coque. Pois eu vou facer a receta máis coñecida das Canarias. Bueno, xa sei cal, Cal? Papas arrugás. Papas arrugás. E con mollo de que color? Verde. Verde, Aí con está. mollo verde. Oh, moi ben, encántame. O sea, flipa máis papas arrugás. Vale, entón, tes aí todos os ingredientes, iremos contando pouquiño a pouco os ingredientes. Señores, señores, facemos pratos típicos prácticamente das Canarias, non? Facemos pratos típicos das Canarias, marchamos con Lucía Vázquez. Veña, vamos alá. Vamos alá. Este es el baile del conejito. Este es el baile Mira, del conejito. eu teño aquí o coello xa adobando. Ti Mira. baila que eu sigo. Vale, ti O coello sigue. xa adobando. Que leva o adobo? O adobo leva, mira, todo isto que temos aquí. Leva viño, leva un poquinho de aceite, leva ourego, pimentón doce, pimentón picante, leva romeu, leva moito allo, leva tomiño. Leva ñoras e pusémoslle tamén uns pimentos secos que temos aí hidratando. Vale, genial. Vale, ter que repetir outra vez. Vale? Unha cabeza de allos, Unha cabeza de allo. unha culler pequena de romeu, Unha culler pequena outra de culler de tomiño, Outra de tomiño. outra de ourego, Ourego. outra de pimentón doce, Pimentón doce. outra de pimentón picante, Pimentón picante. unha ñora, Ñora. un vaso de viño branco, Un vaso de viño branco. un pouco de sal Un pouco de sal. e o pimento seco. E un pimento seco. Moi ben, Ten cuidado. E agora Eu valo marcar. Vou tirar para diante. Bótome para atrás, porque esta como é... Entón, mira, este coello leva aquí toda a noite, vale? Dende onte, eso é o ideal. Como está saltando eso xa? Vale, leva toda a noite, deixalo metido na neveira, eso. Metido na neveira, por supuesto. Vale, vale, vale. Para que vaya collendo aí os sabores, ademais. Exacto. Moi ben, moi E ben. con calor, máis. Estes días fai moita Co calor. calor máis, vale. E con calor, máis. Hola, que guai. Entón, eso entendo que o único que vas facer aí vai ser como marcalo un pouco, ou non? Marcalo un pouco, sí. Vale, Imos despois marcalo, vas levar a pota. que quede douradiño. Ole. Que A ver guai. se nos cabe todo, metémoslo todo nesta tisola. Moi ben, mentre ti vas metendo, voulle dicir á xente da casa que nos chame, como sempre. 664-4834-9, xa o teléfono da Voltas co Prato. Podes nos chamar, podes dicir o que queirades. Se tedes familia en Canarias, podedes saudar. Se tedes familia en Suiza, pois tamén a podes saudar. O que queirades. Chamade ao 664-4834-19 e recordade que repartimos cartiños, como sempre, neste programa. 50 € dunha vez, Lucía. 50 doutra. Na televisión,
Podería ser das Illas Canarias, pero non. Do É a Coello. televisión... Do Coello, É a televisión de Galicia. Sí, é así. Moi ben, Coello, marcamos. Ta, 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 ta. Marcamos, mira. Ule moitísimo xa o adubo, Vouche moi mostrar a grosso modo A grosso modo. como se fai este salmorejo que temos aquí. Vale. Entón, poñemos os dentes de allo. Ajá. Ahora, mira un truco. Sabes que o allo, cando o machacamos no morteiro, tende a saltar. Sí, Se lle botamos así, un pouquiño de sal gorda, sí. mira como xa, moito mellor. Sí, chegas 750 programas tarde. Ah, xa o dixeron. Home, Claro, xa sabía. Que Está foi? ben. Xulio, Begoña, pues non me acordo, pero seguramente os dous xa. segura. Pero non pasa nada, O sea, nós queremos igual, Pero mellor hoxe hai un novo televidente Hai que reincidir. que está mirando O sea, hai que, seguirnos hai en que redes. insistir. Hai que insistir nos trucos da cociña, aí está. Botade de sal Exacto. o allo cando machuquedes para que non salte. Mira, botamos de orego, pimentón picante. Aí está. O pimentón doce, o romeu, o tomiño. Xa vedes que podes usar a mesma collar para todo, Claro, Pasa nada. vai ir todo xunto. Ole. Ese é a ñora, o que? Añora. Sí. Hola. Vale. Que me falta? O O pemento. pimento, sí. O pimento ese seco. Este pemento. Mima. E iso todo despois en donde Isto o ten metes. un saborazo. Claro, despois onde o metes, porque eso casi todo é seco que estás machucando aí. Sí, pero ahora mira, Ah, o viño, Dámoslle así. claro. O viño. unha gotiña de aceite A gotiña e o viño. é o viño. Ah, amiga. Ah, amiga. E isto sería O adubo. o adobo. Moi ben. Exacto. Pois xa nos mostrou Lucía como era o seu adubo e agora deixámola aquí preparando un adubo que non vai utilizar no día de hoxe porque xa usou. Ah, sí que vou utilizar. Sí? Sí. Bueno, imos con coque. Veña, vamos para lá. La patata que rica está. La patata. Esto. Cuando La yo papa, como la papa. patatas, yo me siento muerta. Esta canción... Patata que rica está. Yo quiero Bueno, Eu xa está. cantaba, pero non sei a Xa canción. está, coque. Mira, estou cocendo as patacas. Papas arrugadas, son patacas moi pequenas. Sí, pequeniñas para que se cozan ben. É importante nunha pota moi grande para que se podan mover, que ten aí, que teñan espacio, Vale, vale. Que non queden apelotonadas. É certo que ten que estar hipersalgado a auga. Pero unha barbaridade, o sea, eu puxen as patacas e boteille a puñados de sal. Sal gorda sempre. Vale. Sal gorda porque así non penetra tanto no interior da pataca, non queda salgada. Sabes? Claro, porque as papas arrugadas cociñense o a pel, o sea, a tona da pataca deixese. Deixese aquí, quero dicir, vai a pataca inteira, sin pelar nin nada. Sen pelar ni nada, Para que e despois se despois enrugue. si enrugan e quedan blanquiñas, están porque tan evapora ricas. toda a sal. Despois temos que facer saltar as patacas, quitarlle auga e poñelas aquí, menealas, e xa verás como se van poñendo branquiñas. En la vida. E xa verás, sabes Claro, que guai. nunca vin como se facían, cominas moitas veces, pero nunca vin como se facían. Mira, o mollo, O mollo. cilantro, É mojo picón. allo, mollo verde. Bueno, é verde, non é Mollo picón. verde. Leva cilantro, que se non temos cilantro, pois vamos de xel, que non pasa nada. Coandro. Estame dicindo que se di coandro. Coandro, pois coandro, allo, sal, comiño, aceite e vinagre. Vale. E metelo todo aquí E se non dis que perixel, Sí, sí. que vale perfectamente. Sí, porque hai moita xente que co coandro ten... Din que hai como un xen que Sí, fai que che sabe a xabrón. Sí. É verdade, é verdade. É verdade. Non sei se che pasa a ti. No, a mí non se me come- pasa, pero coñezo bastante xente que lle pasa. Ao meu home pasa Sí? Sí. Entón non lle podes usar o coandro para nada. Non, botolle prixel e queda moi ben tamén. Sí, pero... Si non é o mesmo. Non é o mesmo, é un sabor menos na vida. Un sabor, Un sabor sí, menos. é unha pena, É é unha unha pena. pena, é unha E lo pena. perde, que lle vamos a facer? Tedes aí as cantidades, tedes aí as cantidades para facer todo iso. Así Sí, que é moi anotades moi ben, é que hoxe podemos... Temos aí as letras que onte Mira, nos tiñamos. o así que vinagre. Anotade ben. Vamos a ir botar primeiro un pouquiño de aceite, Ajá. imos triturando e imos engadindo máis aceite, vale? Vale. Dalle agora. Bien. Wow. Moi ben. Pois creo que chegou o momento de que veñan as nosas convidadas, a ver que lle parece. Son suizas, máis ben. Son suizas Son hoxe. suizas. Así que recibimos cun fortísimo aplauso a Eva e a súa neta Olivia. Un aplauso para elas. Hola, rapazas, que tal, como
estades? Bien. Vide para allante, aquí. A ver, como estás? Bueno, Eva, gracias por vir, moitas gracias, e gracias por traer a Olivia. Hombre, por favor. Que tal, como estás? Moi ben. Sí? O sea, que vides da Coruña, vivides na Coruña, entendo. Sí. Vale, vale, ti és de aquí, claro, e ti viñeches das Canarias. Sí. Ai, e que tal te tratan na Coruña? Muy bien, muy Sí? bien, sí. Bueno, quedaches, non? Quedé. Claro, quedou. Quedé con Además, ella. cidade preciosa, Muy bonita. cidade moi bonita, sí. Sí, sí. E Olivia sabe foi ás Canarias algunha vez? Muchas veces. Sí, Moitas veces. e que che parecen? Moi ben. Sí. Eu visitén a miña bisavoa, Ali, nas Canarias. E cal é a túa isla? A túa illa favorita cal é? Tenerife. Home, seguro que é a da boa, non? Vale, pois veña, achegadevos aí vos, por favor, a Coca, achegadevos. Hola. E que vos conte que é o que está facendo. Mira, eu estou facendo a receta que... arrugadas. Sí, as papas arrugadas. Estou cocéndoas con un montón de sal. Sí. E despois, bueno, facendo un mollo verde. Sí. Mollo verde con coandro, allo, sal, comiño, vinagre, aceite. Ole. É unha responsabilidade. É unha non se responsabilidade, pode- non cho quería decir, pero Pero está é unha responsabilidade, É a como ver. é como si ela lle fixera un pulpo á feira Sí, a lo ti, mesmo, sabes? mesmo, O sea, mesmo. exactamente igual. A ver como enrugan, como quedan blanquillas, sí, pero sí. bueno, a ver. Sí. Vamos, bueno, bien, vamos bien. con Si le echaste todo, mucha ¿eh? sal, ya. Sí, moita. Ela dixo que tiene que ser sal gorda. Sí. Ten que ser sal gorda. Sí, tiene que ser sal gorda. Sí, Sí, eu, sí. Non son canarias, pero estudiei, estuve estudiando esta semana para a facer... Preparaste este po examen. Sí. No, muy bien, muy bien. Bueno, que vos parece a receita? Muy bonita. Moi sí, ben. igual, A sí. ti gustache? Sí, ti Ai, que comes. ben. Sí. Sí. ¿Y las comes cómo? ¿Las comes? Gústame as papas Arrugadas. arrugas, te ten sal. Ah, que ricas están, eh? Pero con que mollo che gusta? Claro, porque hai moitos tipos de pa mollar, hai moitos tipos, Sí, eh? hay el mojo rojo también. Claro, hai o vermello, hai o verde, a ti dache igual. El rojo Gustache? le lleva pimienta y es muy Bueno, eu prefiro o O vermello, Sí. sí. Non, o verde, O moi verde. rico, moi La verdad que es rico. muy O bueno. verde No lo está hemos moi probado ben. porque- Ela está facendo verde, así que a ver que sae, a ver que sae. Bueno, esta é a proposta de Coque, imos ver a de Lucía. Arremadevos, por favor, aí a Lucía. A ver, Lu, aquí estades ben, aquí estades Hola, ben. Lucía. Boa, Eva. Hola. Ai, Mira, Lucía eu, está haciendo... eu arrisquei, porque sei que estou facendo algo no que ti eres experta. ai, No, Dios bueno, mío. pero está muy... Huele ya a eso. Cocal, a ver se me sale. Estamos Sí, ponte aquí aquí para que marcando o coello que estivo no sei, o almorejo, no adobo, dende onte. Sí. Agora aquí xa estou quentando un poquinho dese salmorejo, pero ahora que sabes o que aquí algún xa está empezando a estar douradiño, vou no ir botando para aquí, porque nesta tisola vou aproveitar un poquinho dese aceite, Sí. que vou incorporar aquí neste outro salmorejo, e aquí vou fritir unhas rebanadas de pan. Oh, que rico. Que vou Lleva eso. incorporar aquí, vou triturar e vou engadir este guiso para acabar de facer un chup-chup. Lleva Oh, eso. que tal vai, Eva? Muy bien, va perfecto. O sea, vai paso a paso, non? Sí, va perfecto. Lo está haciendo tal cual. Non tes un chis que dicir nada. No, no tengo nada que decirle que lo esté haciendo mal. Vale. Está todo perfecto. Estás facendo infeliz a cañotas. No. Ah, ¿por qué? No. Olivia, ti que dis da receita? A ver, ¿A ti te gusta? Pues que? Gústache? Sí, Sí? a ver, A ver, eu nunca o probei, Ah. pero seguro que me gustará. eu nunca o probei, pero seguro que me gustará, dixo. Que maravilla. Falou Olivia e falou ben. Bueno, Sí. non sei se preguntarvos... Mejor no. De que Voulle preguntar a ela, vale? A ela pode. sí, Olivia, sí. A ver. Ti cal escollerías para levar para a Coruña? Si tes que escoller así sin probar. a ver. Cal che ten mellor pinta? Ao final. Ao final. Vale. Pois entón vamos mandar á zona de ¿En serio? sufridores. Vale. Vale. Veña, a Gracias. sufrir un pouco as dúas alá. Un aplauso para ela, para Eva, para Olivia, que veñen da Coruña, pero Eva é das Canarias. Señoras, señores, hoxe viaxamos ata as Illas Canarias, praias, sol e caloriña todo o ano. Uf, encántanos, Aquí ás veces tamén a botamos de menos. Pero o que moita xente non sabe é que ali cómese como Deus manda. A gastronomía canaria é desas que che deixan a barriga chea e o corazón contento. E se marchas dali sen probar os seus pratos típicos, pois xa podes volver. Para empezar, teñen as famosas papas arrugadas. Son unhas patacas pequenas cocidas con máis sal ca un caldo de sardiñas ata que quedan todas engurradas. Iso sí, o truco está no mollo, esa salsiña máxica que lle botan por riba. E esta é nin máis nin menos que a aposta que fai Coque Fariña. Lucía quere probar co coello ao salmorejo e xa vimos que o dos canarios é outra cousa. Coelliño adomado, dabondo, con allo, vinagre, pemento e especias varias e logo
cocidiño ata que queda tenro como un bico dunha avoa. Se sodes como a min dos que quedades por aí, quedades por aquí máis ben este verán, probad a facelas e veredes como vos mellora o día, se estades na casa. E non deixedes de contarnos, como sempre, en @voltascoprato, onde nos tedes que seguir. Por favor, @voltascoprato. Seguídenos aí, que están as receitas todas, e imos subir tamén estas receitas canarias, imos con Lucía. Sabor a Canarias, Ole! que tiene sabor. Empañou! Empañei. Empañou, mira para arriba. Xa non. Xa non. Xa marchou. Oh, que ben ule, Vamos a ver. Ule todo moi ben, Aquí deste lado, a verdade é que Vamos a de ver momento- como está este panciño. agora vou para outro lado, pero deste lado estás máis tranquila agora. Estou un pouco máis tranquila. Vai che dar tempo. Confío en que sí. É que sabes que pasa, Eva más Olivia Eu dixeron, sou moi Eva dixo que confiada. vas moi ben. É que agora teño moita presión. Claro, igual que Coque. É que agora, a ver, Coque leva estudiando toda a semana para facer unhas patacas, así que imaginas. Ti imagina a presión que ten, pois Coque. a cara sobresaliente porque é o que pasa cando Bueno, estudas. cando as cousas son moi sinxelas, ás veces pas. Ás veces nunca se sabe. Eu non sei se ti cociñas papas arrugás. Non. Ah, Que vou cociñar? Pois entón- Eu non sei se ti cociñas, punto. Porque hai que Ya. estudiar, porque... O de seguir xa esa frase. Bueno, algunha pataca cocerías, non? Sí, home, sí, muller, sí. Sí, muller. Entón, que fas con todo o pan? Talo botando ali no vaso Estou batedor? botando aí, non sei se vai facer falta todo, pero vou botar así un poquinho. Vou Bu. apartar este outro. Porque... Pero iso para que? Para engordar a salsa? Sí, Ves como control, de verdad, Isto que- é todo o que aprendiste despois de cantos anos aquí con Begoña e con Xulio. Que vergüenza. Para. No, para. Ahora que falas danos, para iso. Paro. Para iso. Contró. Señoras e señores, mañán é un día moi importante para os americanos. Por exemplo, é o Día da Independencia, é o 4 de xullo. Sí? Ostras, é verdade. Pero hai un día máis importante en Galicia, marcado nese 4 de xullo. E é que mañán este programa, señoras e señores, fai 3 anos de existencia. 3 anos de existencia, Mañán do Voltas co Prato. 3 anos. Vamos facer algo especial, evidentemente. 3 anos do Voltas co Prato e é grazas a vostedes que están sempre do outro lado da pantalla véndonos todas as tardes, así que estamos encantadísimos e encantadísimas. E para celebrar esta previa, come on. Para celebrar esta previa do aniversario da Voltas co Prato, 50 euros en xogo, señoras e señores. Lucía, vamos. Sabes a resposta da tua pregunta? Cale a pregunta. A pregunta é, como se chama a receita de Lucía Vázquez? Coello en salmorejo. Coello en salmorejo, 664-483419. Chamade ao Voltas co Prato, 50 euriños en xogo, vale? Chamade ao Voltas co Prato. Como se chama a receita? Coello en salmorejo. 664-483419. Hai 3 anos. 3 anos, 3 anos, Quen xo iba a dicir? No, que han contado. No. Eu Vamos. contaba, dende o primeiro día que te vin. Per si non nos coñecíamos. Pero vinte pola E tele. dixetes, este rapaz... Este rapaz vale. Pa cociñar non, Eso é pero- moi de señora, Para facer que cociñen os demais. Moi ben, gústame. É bonito, no fondo, é bonito, non? Eso non se che vai queimar, non? No. Hola. Vale sacar como se fora unha Aí torta. vai. A ver se me dá tempo a facer outra. Oh, que chulo. Moi chula esa torta. Aí vai outra dar, torta. Porque ahora está potente. Sí. Son receitas cuachis, de hoxe, molan. Sí, a verdad que sí, moi ben, Sí. Estou contento con estas receitas dos 2 anos e os 364 días do Voltas co Prato. Eu tamén. Vou ver como salta as patacas, porque vexo que o Coque está meneando aí. Está bailando as patacas ou algo así, dixo. Home, é o máis difícil que te. Claro, vou balán. Eu... Mira. Mira, estou Leva aquí un cacho, o sea... É que Vos hai non que vos distes menear. conta, pero leva un cacho aquí xa, así, Pero mira como cambiaron de color. Ai, sí. Quiteille auga e agora, mira. Ai. Esto... Ah, estás enrujando! Sí, mira, e quedan branquiñas. Facedelle aí un zoom, que se vixe ben, que Bueno, a ver. están enrujando, Sí, mira. Estás empezando a enrujar. Pero hai que menealas, hai que facer E ese saltar a meneito, papa. ese Vamos a meneito. facer saltar a papa. Facedelle así. Sí. Tamén, Espero que probes isto, proba. É sacrificado. Mira, Xa verás. ves como están enrugadas? Mira. Vense por aí que hai algún que está empezando a quedar Proba enrujado. aí. Aí que non sei. A ver, vou probar isto, o mollo verde este.
E se agora de repente me sabe a xabrón? Pois cambiouche aí. O xean. Sí, sí. Que sorte teño, Está bo, Está moi rico. E cas papas, bueno. Moi ben, moi ben, está moi rico, Está moi rico, sí, Moi sí, rico, sí, sí. Moi rico. Pois eu que aquí teño que Jope. seguir bailando. O sea, o teu programa basease en menear Así, patacas. en menear as patacas. Darlle. E que ten que estar a lume baixo. Aí. Dalle aí, están poniendo música, aí. Aí. Eso es. Ti sí que sabes, Coque. A lume baixo teñen que estar. Vamos, sigue aí. Ta, ta, yo. Dalle. De canto tempo tens que estar así? Pois uns 10 minutos. E cando se é que teñen que perder toda a auga. Sí. Tens que estar 10 minutos aí. Sí, sí. Pero isto é sacrificadísimo. É sacrificadísimo. Parecía fácil, verdad? Que parecía sinxelo, bueno. O sea, levas toda a semana dándolle voltas ás patacas para vir facelo Non, hoxe. pero mirei a historia da pampa. Mirei todo, como se facía, por que o sal gordo en lugar do sal fino, mirei todo. Se é un traballo de documentación moi interesante, Claro. Que pensabas? Que No, era chegar en Non ser? pares de menear. Non paro. Non pares. Veña. Creo que vou pasar por Xunta Lucía antes de ir coas convidadas, pero fixade, vos que maneira de menear, Que maneira de menear. Moi do estilo. Ti tamén meneas, Poquiño. Sabes onde vamos ir? A dónde? Lonxe das Canarias. Ai, sí. Lonxe das Canarias, sí. A ver. É preto de aquí? Ai, sí. Sí, bueno, preto. Ordes. Imos a Fornelos de Montes. Buenas, que tal? Boa tarde. Hola, buenas tardes. A ver, Manuel, Manuel. Sí, son eu. A ver, Manuel, como estás? Muy bien, mirándonos. Acento canario non tes, verdad? No, son gallego. Xa. Fuches algunha vez ás Canarias? Non, a verdade que non. Cago en tal, pois mira que teñen unhas receitas moi boas, É un paisaxe. Para probar, é verdad, é unha paisaxe moi boa, sí. Anoto, Por se quede por visitar, anota para ir por ali e deixarse caer. Muy ben, anotarei. Debe igual, sabes? El tan Fornelos tranquilo, non quere marear. Bueno, por 50 euros, Manuel, dime como se chama a receta que está facendo hoxe Lucía. Coello ao salmorejo. Moi ben, aí está, aplauso, 50 euros que marchan para Fornelos de Montes. Iban hacia Gran Canaria, pero deron a volta, os 50 euros e foron para Fornelos de Montes. Oiches, Manuel, Moitas gracias. se tes que escoller unha das dúas receitas polo que viches, porque entendo que nunca as probaches, con cal quedas? Quedaría con coello, Co coello. Sí. Sabes que pasa? Estas dúas receitas son maravillosas para Podes combinar, Claro. Podes xuntar, sí. Eu probaría das dúas. Claro, ti comerías as dúas, far ben. Exactamente. Bueno, mandamos un bico moi grande, moitas grazas por chamar, e xa sabes que podes vir. As Canarias, se non quero, non vais, pero ao programa podes vir, vale? Muchas gracias. Veña, un bico, chao. Un pico, chao. Hasta luego, chao. A ver, ti como vas? Dixetes que te daba tempo a facer a segunda? Penso que a segunda deume tempo, que sabe estar. Tiñas medo que non che dera tempo a E facer penso que coello? este coello ahora estaba entre outros pequeneiros, Sí. penso que tamén vai. Estabas nervioso ao principio do programa. Estaba. Sí. Pasáchelo mal. Pois menos apuros. Estás ben? Sí. Tú ben. Necesitas algo? Estupendo. Algo. Bueno, no. Ao acabar. Antes de falar coas convidadas, vamos ver se chegou o momento das patacas. Con coque e fariña. La patata que rica Ay. está. Cuando yo como patatas, yo me siento marajá. La patata que rica está. Yo Está quiero riquísima a comer pataca. patatas. Patacas sempre son ben. Ahora, vouche dir unha cousa. A ver, que vas decir? Vouche dir unha cousa. A ver, pensa ben o que vas decir. Sí. Eu pensei que se iban enrujar como cando te metes moito rato no mar. Sabes? Mira, se enruja mira así. esa. A ver, sí que están enrujadas. Mira, esa está arrugadinha. Sí que están enrujadas, Coque. Pero non están ultra enrujadas. Mira, ti sabes que non hai que decilo todo sempre. Hai cousas que hai que jardar para dentro. Sabes que o sea, a miña labor neste programa é contar as cousas. Aí é darnos... No. Sí, A miña sí, labor é sí. contar as cousas. Entonces, claro, eu teño que contar o que vexo. Bueno, pero Eso- mira, ti mira ben. A ver, fai Sí, unha sí. selección visual. Vale, vou facer unha selección esta visual. Está preciosísima. Espera. Como divulgador gastronómico que son deste programa, podo afirmar e afirmo que hai patacas enrujadas e hai patacas que non o están tanto.
Entonces, Coque Fariña, en canto enruje, É que son como a xente, hai xente enrujada, xente non enrujada. Dices que teño eu. Dices que teño eu. Estou máis enrujado eu que as patacas, mira. En serio, Estou máis enrujado eu que as patacas. Pero aquí. Voulle preguntar a Eva máis ao Olivia. Mira, ti estás castigado, xa non vas probar ninguno. Aí Xa, va. para empezar. Vamos, veña, co público da Voltas co Prato. Vamos para lá, venga. Oh. É así, Hola, rapazas, que tal, como estades? Bien, bien. A ver. Ai, eu ora, se fose vos, estaría... Nervioso. Sí, nun problema. Estamos vendo aí as dúas receitas, tedelas aí, na pantalla para poder velas. E claro, sabes que pasa? Que, como decía Lucía, as dúas receitas combínanse moi ben. Es que se comen juntas. Ah, cómense xuntas, o sea, a receita original son xuntas. Sí, se come el conejo en salmorejo con papas arrugadas. Bueno, pues mira, sin querer fixámoslo ben. Sí. Yo no quise ponerle las papas porque era mucho, entonces es que se come. Claro, e Lucía igual. Lucía dixo, a ver, non lle vou poñer as papas arrugadas porque é moito xa o coello. Coque fixo ao revés. Dixo, non lle vou poñer o coello porque xa me chega que as papas arrugadas. Claro, pero es que se come así. Ah, Conejo vale. con papas arrugadas. Es así, el plato típico es así. Es así. Que quede claro. Olivia, quedouche claro? Sí? Moi claro. Como é o plato? ¿Cómo es? Así, Así. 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 Dillo aí á cámara. Así. Así. Moi ben. Bueno, pois non sei, porque agora tedes un Tenemos problema. un problema, sí. Es un problema, sí, sí. Que las cosas son juntas y aquí están separadas. Claro, e ademais hai outra cousa. Tedes que ter a mesma opinión as dúas. Sí, claro. Vamos Tedes a que llegar, probar as dúas e debatir aí. vamos a llegar a un acuerdo, ¿verdad? Sí. Sí. Pois mira, vades vir conmigo e vamos ver de cerca as dúas receitas, vale? Vale. Veña, un aplauso para elas que están con nós con a Voltas co Prato a Televisión de Galicia. Vamos para lá. Ai. Vistes que poñía aí, non? As Canarias no prato, xa me desato. Poñedevos sempre adiante. Xa me desato coas Canarias no prato, é así. Es tal cual, Lucía. Sí? Como? Bueno, ainda tes que probar, No, repítio, porque foi unha cousa moi bonita o que dixeches. Es tal cual, Lucía. Es tal cual, dixo ya. Tal cal, Lucía. A ver o sabor. Moi A ver ben. se clavei o sabor. Bueno, falta... De momento... Eso xa é máis difícil. Esas patatas no, pero después son las que lleva de coque. Exacto. Non Despois pasa serían nada. coas patacas de coque. Claro. No, pero mire que ben lle quedou, señoras e señores, Sí, vamos le a dar quedó un precioso. aplauso Te quedó muy enorme bonito, ¿eh? a Lucía Vázquez. Porque Lucía trouxo as Canarias a Galicia. Así que agora vamos ver o de coque, veña. Vamos para lá, rapazas. La alfombra. Mira, eu A xa ver, teño oh. aquí. Sí, es así. No quedan mucho más arrugadas. Dillo aí, dillo aí. ¿Cómo? Que ¿Qué no, dices? que no quedan más arrugadas. ¿Estás segura? Sí, segurísima. ¿Estás segura? Entonces podo pedir un aplauso para ela? Sí. Veña, un aplauso para Coque Fariña tamén. Que merece. Que non nos enrugounas o punto xusto. Veña. Ves? Moi ben, Non confiabas, Moi ben, non Coque. confiabas. Bueno, pois, xa que estades aquí, rapazas, agora tedes que probar as dúas receitas, vale? A ver. Así que ide probando mentres eu fago a pregunta de concurso para a xente que está na casa. Señoras e señores, por 50 euriños e vai buscar un jarfo. Veña, como se chaman as patacas que fai hoxe Coque Fariña? Papas arrugas. A ver, é fácil. Papas arrugas. Inda que non as enrujes, son arrujas. Papas arrugas. 664-4834-19 por 50 euriños. Como se chaman as patacas que fai hoxe Coque? Papas arrugas. Veña, chamada, que queremos repartir cartiños. Ah, xa nos están chamando, Moi ben, moi ben. Ai, imos ir a Cotobade. Saladina, que tal? Boa tarde. ¿Qué tal, cañotas? Como estás? Bien. Bueno, si me gusta, hai que ir ben na vida, hai que ir ben. Veña, dime por 50 euros como se chaman as patacas que fai Coque. Saladina, como se chaman as patacas que fai Coco? Arrugas. Bueno, vale, veña, xa está. Aí está. Moi ben. 50 euriños que van para ti. Saladina, un bico moi grande. Un bico. Veña, Chao. Saladinho, chao. 50 euriños. E agora chegou o momento no que Eva máis Olivia... Ai, están debatindo as dúas aí. Espera, aí. Debate. Ui, non o teñen claro. É que se queimou. Ai, queimouse. Pois bebe agua. Mira, tes agua aquí. Bebe agua. ¿Te quemaste? Ai, non o teñen claro, Sí, teñen sí. que decidir. Vamos alá. A ver, que deciden? Oh. Ai, non o sei, di. Pois entón ten que decidir Eva. Eva.
Va a ser a portavoz, vamos alá. Tenemos diferentes opiniones, pero va a ganar Lucía. ¡Pues Lucía! ¡Ahí está! ¡Muy bien! Bueno, señoras e señores, nos marchamos. Queden coa actualidade. Cora Galega, vémonos mañán con máis receitas, como sempre, na Voltas co Prato da televisión de Galicia. Chao! Y toda